Vamos ahora entonces con Juan José Otero de Mola Arquitectura. De Mola Arquitectura para analizar o papel das arquitecturas tradicionales na promoción do viño, nomeadamente do viño do Ribeiro. A finais do século XX, Viñamén era un dos referentes tanto arquitectónicos como na comercialización, xunto con outros nomes como Emilio Rojo ou Arsenio Paz. Agora, entrando no Ecuador nos anos 20 do século XXI, esos tres referentes, tanto por o viño como por a arquitectura, como a personalidade carismática e pioneira daqueles viticultores, están hoxe convertidos nun escaparate e foron asimilados por grupos empresariais de diversa naturaleza, pero sempre para seguir sendo un referente. Mola Arquitectura foi a autora e gañadora de xa van 2 galardóns da rehabilitación dun destes referentes, concretamente de Viñamén, e o fan desde os criterios de sostenibilidade e de rehabilitación con materiais de proximidade, unha aposta sustancial por a madeira e por a pedra, se pode ser, da propia contorna onde está elaborado, ou sea, onde se realiza a obra, e por elementos que non sonan tan avanzados ou que sonaban tan avanzados até hai pouco, como prever incluso a pegada de carbono cero para unha futura desmontaxe desas instalacións. Repito, van 2 galardóns por esa rehabilitación, o máis recente creo que é precisamente por o proxecto Madeira, foi todavía de polvo. Entón, con esta visión de perspectiva de éxito actual, tamén de perspectiva de futuro, pero baseada na construcción tradicional sobre un elemento que cuida moito a proximidade das materias primas do seu entorno, desde a agua hasta a pedra e a madeira, porque o viño tamén é un resultado do suelo e da auga, pois nos vai a falar de como aproveitar a arquitectura e os elementos tradicionais tamén como unha panca de futuro para o sector do viño. Juan José Otero, adiante, moitas gracias. Moitas grazas. En primer lugar, queremos agradecer dende Mola Arquitectura que se nos convidase a esta xornada e poder compartir con tan selleiros compañeiros de xuntanza. En primeiro lugar, si queríamos falar dunha intervención en Viñamén e aproveitando a presenza da propiedade, queremoslle agradecer todo o empeño que puxeron en recuperar a adega e despois tamén darlle as gracias por ter a paciencia neste traballo compartido connosco. Entón, moitas grazas, Laura, por todo este traballo conxunto. Un pouco o proceso das arquitecturas do viño é a escala territorial. Neste caso, unha das características principais de moitas arquitecturas é a humanización que se fai do territorio mediante socalcos. Entón, a intervención tamén é poder recuperar eses socalcos e poñer en valor a implantación das construcións vencelladas ao viño. Despois tamén veremos outro exemplo. Neste caso, sí que pois un pouco por exixencias da propiedade que tanto Viñamén como a propia Alma Carrovejas os criterios de sostenibilidade e respeto polo lugar e pola arquitectura vernácula foron o leitmotiv da intervención. A actuación circunscríbese á propia edificación da adega, pero tamén a contorna máis próxima, onde as necesidades actuais de tecnificación non poden colisionar cas edificacións tradicionais. Neste caso, pois, incorpórase un módulo de instalación semisoterrado para que teña a menor presenza. A actuación, pois, fundamentalmente na área de producción, pois tanto área de fermentación como prensas, como unha pequena restitución, un pouco o proxecto original que partira do ano 88 e que fixera nun primeiro momento Fernando Blanco, estaba moi mutilado. Entón, un pouco
Piedade si decidiu apostar por recuperar os valores do proxecto orixinal. É dicir, unha zona, unha área que tiña unha dobre altura no proxecto orixinal, recuperáronse as pasarelas, e despois había moitos elementos postizos que ocultaban pois a área do Penedo. Aquí vemos un pouco o tema da urbanización que incide nun dos aspectos que está moi ben sellado no noso territorio, que é a auga, que cada vez é un recurso moi escaso, entón temos que coidalo e recuperalo. Aquí si se fixo unha aposta pola recuperación e incorporación nunha balsa que ten a propia propiedade. De feito, incluso hai unhas cubertas vexetais que funcionan como captadores de augas pluviais. Outro dos aspectos característicos da arquitectura tradicional do Ribeiro é o emprego dos emparrados de xeito bioclimático. Os nosos antergos sí que eran pois unhos mestres, primeiro, de xogar ca adaptación ao territorio. Aquí vemos que unha orografía que funciona por gravidade, onde as distintas edificacións acomódanse ao territorio, cunha orografía pois moitas veces con certa pendente. E tamén xogaban moito co tema da orientación. Os aspectos, dentro do posible, sí que o de poder recuperar eses muros orixinais, eses socalcos, pero deixando aflorar pois elementos enlleiros. Neste caso, un penedo, e poder recuperar pavementos pois máis tradicionais, como neste caso é o lastro con pedra morena local. O módulo de instalacións que comentábamos, que era un dos aspectos de integración e que teña o menor impacto na parcela. Despois, elementos moi característicos como son as propias escaleiras boadas que nos socalcos do Ribeiro permitían a conexión entre os distintos niveis das viñas. Despois tamén, outro dos elementos, como comentaban na presentación, foi o emprego de madeiras locais. Neste caso, o Pino de Galicia e o castiñeiro local son as madeiras predominantes. A actuación de recuperación, pois mirando a vista cara atrás, está baseada no emprego de materiais de proximidade, quilómetro cero. Pouco a recuperación de elementos incorporando cubertas vexetais, un pouco para favorecer esa integración. Despois, elementos moi característicos e icónicos da adega, como son o penedo, poder recuperalos. O acceso tamén ao patio central, cun novo pavimento de lousas de granito recuperadas. Despois, na outra área de acceso, tanto a sala de prensas como das oficinas, pois, ademais de recuperar fábricas de canteiría local, pois incorporar os cerramentos nas áreas máis lixeiras de madeira local. Continuando un pouco tamén ca tradición, incorporar os emparrados como elemento de control bioclimático. Aquí tamén unha das cuestións que incidiu moito un pouco é reflexar esa filosofía dos viños de Viñamén e Emilio Rojo, que transmitir, primeiro, sinceridade, é dicir, moitos dos elementos que se incorporan á propia estructura de madeira que dá vista, e despois veracidade, é dicir, todo o discurso que se manifesta con respecto á sostibilidade, digamos, ten que ser sincero e dun aproveitamento lóxico, como, por exemplo, para moitos dos muros reutilizáronse elementos que proviñan da demolición de anexos ou de elementos, inda que unha pedra que non é tan característica é un grisal, tamén se reutilizaron. É dicir, eses propios elementos procedentes da propia adega, pois nun exercicio de suprarreciclaxe se aproveitan para algúns, pois, para novos muros ou socalcos. A biofilia, a hora de poder incorporar ese verde, porque a recuperación dos viñedos dun xeito exemplar que se está levando a cabo,
pois tiña que estar complementada tamén co resto das actuacións máis vencelladas aos edificios. Un pouco, aí vemos a tipoloxía de implantación da edificación moi maclada no territorio e na orografía. O icónico Penedo de Viñamén, e despois as áreas de nova actuación sí que por respecto ao preexistente, si marcadas, pois primeiro, cunha lixeireza no emprego de madeira e de solucións pois quilómetro cero, cunha pegada de carbono prácticamente negativa. Un pouco a imaxe pois máis representativa, esta é a visión dende as propias viñas. Unha nova visión. Despois tamén as novas edificacións necesarias, como neste caso o laboratorio, si tenta buscar a maior integración. Entón, faise semisoterrado para que tampouco a necesidade de usos pois non condicione a volumetría orixinal. Incluso na zona das oficinas había un cuberto de chapa, ora incorpórase pois co emprego da madeira e sobre todo cunha cuberta ecolóxica xardinada. A recuperación das augas, esta é a fachada norte da propia adega, da zona de fermentación, onde se recuperaron, que había, digamos, unhas fábricas alleas con pedra morena, pois unhos novos muros de canteiría e a cornixa pois en madeira. Digamos, un pouco co criterio dos elementos máis elevados que se fosen graduando ca lixeireza do propio material. A nobreza un pouco que extrapolar o concepto de, digamos, de todos os viños de Alma Carrovejas, pois na nobreza dos materiais nobres como o cobre, como a madeira, pero tamén moi vencellados ao noso como é a propia fábrica de pedra, pois ou ben nos muros ou ben na combinación co lastro, como se ve tamén nalgúnha zona da urbanización do patio de acceso á zona social. Aí vemos algunha imaxe da cuberta vexetal, o emparrado de acceso, esas bóvedas vexetais tan propias do ribeiro que moitas veces, aparte da función, digamos, biofílica, digamos que nos vencellan a unha arquitectura, teñen unha función bioclimática que é moi importante. Despois no interior, pois sinceridade constructiva, onde a madeira e a propia luz tentan ser os protagonistas, pero sen restarlle protagonismo a paisaxe a través de poder capturala pois mediante grandes ventanais. A zona de acceso, digamos, pois a parte superior de acceso á área de fermentación e a inferior de acceso á sala de prensas. A sala de catas, onde podemos disfrutar dunha paisaxe fabulosa. Tema de respeto a unha actuación previa, unha dos puntos de partida foi o concepto orixinal dese muro curvo pétreo tan potente, era non sacarlle protagonismo retrasando o módulo de oficinas e xerando un pequeno corredor a modo de terraza exterior en madeira e, digamos, que o protagonismo do concepto do proxecto orixinal poñelo en valor. É dicir, isto foi fundamentalmente mirar para atrás, analizar as preexistencias e intentar recuperar os conceptos orixinais do proxecto primixenio e tamén vencellado un pouco con toda a filosofía de Viñamén e de Alma Carrovejas, baseada na sostenibilidade. Aí vemos a imaxe de ese respeto polo proxecto orixinal, inda que estaba cuberto, de retrasarnos, entón xerar ese volume acristalado e de madeira das oficinas, pois nunha actuación o máis respetuosa posible. Coberta vexetal e tamén unha zona de, incluso, de poder sair dende a sala de catas ao exterior. Aí vemos a sala de catas, ese espacio, esa transición ca paisaxe, tamén permitíndose ir ao exterior. Unha visión dende a zona de instalacións.
E aquí vemos, bueno, un pouco a incorporación ao Penedo. No interior sí que había construccións alleas como un cuarto de contadores, unhos aseos que se demoleron para poder poñelos en valor. Este é o Penedo, que un dos protagonistas é casi o icono da adega. Aquí vemos a zona de fermentación. Foi a primeira adega que se fixo con madeira contralaminada, cunha estructura de panel CLT de pino de marca e calidade, Pino de Galicia. É dicir, isto permítenos un control absoluto sobre a pegada de carbono. E tamén ten un funcionamento xeotérmico, aparte de control mediante recuperadoras de calor. Esta é a área que estaba colmatada, onde tiñan antigamente pois oficinas e outras dependencias, e se recuperaron esas pasarelas perimetrais para ter a visión dese espacio intermedio e fundamentalmente tamén do Penedo. A estructura original recuperouse e moitos muros de pedra que non se vían na actuación anterior. Aí a visión de acceso desa arquibancada no Penedo, con saída dende a cota da sala de catas. Un pouco, un dos bocetos orixinais de Fernando Blanco Guerra e un pouco tamén analizar as persistencias para poder incorporar eses emparrados nas novas actuacións, recuperación dos ocalcos cas escaleiras tradicionais do Ribeiro, despois determinados elementos para o vencellamento co lugar, pois a través de materias naturais, como pode ser o revestimento de madeira da cámara de uva. Visións da sala de catas, un pouco para ver que a paleta de materiales téntase reducir o máximo en clave contemporánea, pero materiais tradicionais. É dicir, incluso no tema da definición das escaleiras, como nos elementos de urbanización nas terrazas. Esta imaxe do laboratorio que, ademais de quedar semisoterrado, si ten unha escaleira boada para conectar ambos os dous niveles. E despois, en base ao uso de materias nobles como é o cobre, pois o estudio do detalle de recollidas de auga e aproveitamento de todos os recursos que temos no lugar. Un pouco traballos de urbanización, cun criterio de adaptación á propia configuración de accesos, que eso sí é importante, que unha adega moi fragmentada que supón un esforzo a nivel de traballo. Entonces, apóstase por manter unha estructura tradicional, aínda que o máis cómodo sería traballar todo a un nivel. Entonces, eso é algo de agradecer por parte dos promotores, ese respeto a os condicionantes que moitas veces penalizan, pero o fundamental é manter a estructura original. Despois tamén, como segundo análise, tamén na zona aquí en Francelos, un análise tamén, sobre todo, a que actuouse moito a nivel de parcela da Granxa Outeiro. Contamos para o análise histórica coa inestimable axuda de Xosé Luis Sobrado, que tamén se atopa aquí. Entón, é unha construcción do século XII na que a partir da análise das persistencias e da información histórica, isto era o aspecto no que se atopaban as construccións. É dicir, moitos muros dos ocalcos se atopaban en moi mal estado, a capela que do século XVI pois nun estado de deterioro e tamén mutilada, tiña pois cubertas de fibrocemento con amianto, mezcolanza de estructuras de ferro. Entón, foi un pouco casi unha laboura arqueolóxica pois na análise histórica de documentación, é dicir, incluso houve a principios de século que a Granxa de Outeiro pois tivo uns vinos con moita sona. Entón, a hora de analizar toda esta documentación,
o poder incorporar e recuperar moitos dos socalcos, é dicir, a implantación da propia edificación. A maior parte destes socalcos que vemos, que a imaxe máis icónica ou representativa, pois estaban derruídos. Entón, foi un dos puntos, así como tamén recuperar a urbanización e incorporar un elemento que aporta o son e tamén frescor que a auga, que neste tipo de actuación sempre estuvo moi ben sellado pois as propias arquitecturas do viño. Pouco tamén xerar aproveitamento das augas. Despois poñeremos un vídeo de 1 minuto un pouco para percibir este aproveitamento das augas, as vistas magníficas, recuperar, digamos, a implantación, esa adaptación mediante arquibancadas, socalcos, escaleiras, un pouco este é o concepto tamén de aproveitamento do interior, todos eses elementos para poñer en valor os muros, a recuperación da igrexa, e xerar eses micro rincóns pois para poder incorporar a rehabilitación das propias edificacións, a madeira tamén como elemento protagonista, neste caso fundamentalmente o castiñeiro, e xogar tamén co tema de arborados, ademais de recuperación de especies de vide autóctonas, os emparrados tamén. Neste caso, combínanse algún con vides e outros con bugambillas, con glicíneas, é dicir, con outros elementos máis decorativos, non tan propios, digamos, da arquitectura vencella do viño. Os accesos, esa era a adega original de 5 lagares que ora adícase a un espacio expositivo, aproveitamento da auga, despois detalles de como recuperar esa tradición dos canteiros e adaptación a propia configuración do lugar. Neste caso, un camelio que estaba moi mutilado, recupéranse, xérase unhas áreas ventiladas e tamén unha arquibancada pois de disfrute da paisaxe. Tema da auga e o xogo con distintos elementos a hora de afrontar a urbanización. A capela recuperouse, ora adicada tamén a espacio expositivo, recuperouse o retablo e, sobre todo, moitos muros de pedra, ademais de unha cuberta en madeira. Unhos aseos, pois tamén coa recuperación dun penedo e ca caída da auga como verdadeiro protagonista. Este é o interior da antiga adega, onde si quedaba pegada dos 5 lagares anteriores, un pouco xogar tamén ca luz, reinterpretación da bodega tradicional do Ribeiro con novos sistemas constructivos. Despois, vou poñer un pequeno vídeo, se imos ben de tempo. Perdón. Aquí está. Un pouco polo tema da auga, que...
E xa para rematar, para que non se vexa como somos do Ribeiro, para que non se vexa tanto o noso favoritismo por Ribeiro, pois falar dunha pequena actuación que é un espazo para vencellar viño e música, espazo expositivo, e tamén unha pequena sala de catas para a adega Joaquín Rebolledo, onde as persistencias, en noutra clave, tamén son moi importantes. Esta é a localización en a rúa, é moi característico porque é a implantación nunhas covas. É dicir, a área das covas da rúa é un espacio no que hai a forma de proceder, tamén como nas dúas anteriores intervencións, é a de máximo respecto. Aquí casi é manter toda envolvente, a contorna magnífica, onde hai tamén a presenza dun regato, o son da auga volta a ser protagonista, e despois reconvertir e reutilizar pois a área de dormitorio das Barricas e a zona de acceso, pois que ten unha acústica fantástica, pois para eventos relacionados coa música, experiencias tamén vencelladas con exposición, talleres desenroladas alrededor digamos, para unir viticultura con arte tamén. Aquí tamén, igual que no Ribeiro, temos criterios bioclimáticos de ventilacións cruzadas, de arcos de descarga con ocos de ventilación, pois nas adegas das covas, verémoslo despois na sección, si teñen, digamos, esa lógica dos nosos devanceiros, que moitas cuestións eran moito máis pragmáticos e sostibles que somos nós. Este espacio que ten esa fantástica acústica, despois, bueno, un pouco o plantexamento de área de catas e zona expositiva, ca parte tamén das covas que seguirá funcionando como zona de barricas. Aquí vemos as seccións. Entón, digamos, un proxecto baseado fundamentalmente no respeto ás persistencias. De feito, hai unha cortiza nun viñedo e a propia cortiza vaise reutilizar. Esta é a Casa Sobreira, que tamén é outra actuación vencellada nesta parte, é unha experiencia no propio viñedo. Bueno, como referencia tamén me gustaría destacar que para nós é un libro, aproveitando que están dous autores, que as arquitecturas históricas do viño, que tamén participa o Museo do Viño, que é unha obra fantástica que animamos a súa lectura. Pois moitas grazas.